Vamos a ver, co plano eólico que sucede é que o Partido Socialista sustancialmente estaba de acordo co modelo do PP. Había destacado os militantes do PSOE beneficiarios, non? Desa adxudicación, pois todos temos na cabeza a Francisco Vázquez, por exemplo. A adxudicación que está sendo investigada pola Fiscalía, pero bueno, a Fiscalía xa sabemos que tamén actúa con moita independencia, non? O PSOE estivo en contra desde o principio, pero non por razóns ambientais, senón porque o PSOE prefería que todo seguise como estaba, que os megavatios eólicos de Galiza seguisen indo para as empresas de sempre. No caso galego para 4 amigos, normalmente como intermediarios, e despois para as empresas, non? Iberdrola, Endesa, etcétera, etcétera, que son coas que eles a nivel de Estado teñen compromisos, digámoslo claramente. Por iso xa non o plan eólico. Antes de aprobar o decreto eólico puxéronse todo tipo de trabas, porque eles pretendían intervir e condicionar e pactar a resolución dun concurso. Claro, cando alguén di pactar a resolución dun concurso, amañar o concurso, en definitiva, non? Esas son as ofertas que fixeron. Eses eran os sinais de Pachi Vázquez, claramente, antes de retirar a súa representación da comisión, non? De feito, o día que se retiran o representante de política territorial máis o de medio ambiente, eles chegan ali e se atraía un escrito preparado dicindo que non estaban de acordo coa proposta, coa lista. E o que se lle dixo por parte do director xeral de Enerxía foi: oiga, pero a lista, eu non teño ninguna lista feita, a lista ímola facernos agora que este é a comisión, non? Bueno, eu creo que máis claro auga. O problema non é agora unha cuestión ambiental, non, o problema é que eles querían pactar a resolución do concurso seguramente para satisfacer algúns compromisos que tiñan. Con quen? Xa sabemos con quen. Coas empresas de fora. O decreto eólico é o primeiro decreto regulador precisamente da produción de enerxía eólica que exclúe abertamente a instalación de aerogeneradores en rede Natura. Que sucede? Que hai aerogeneradores instalados en rede Natura que veñen do Partido Popular, pero con relación a eses o que se vai facer é precisamente tomar medidas que van reducir o impacto. Como? Home, pois o progreso tecnolóxico permite que os megavatios que antes se producían con 20 xeneradores se podan producir agora con 3. Bueno, pero é que tivo 4 anos para ampliar a rede Natura, claro, igual que o saneamento das rías, é que non o deu feito, non? Estaría preocupado dos seus negocios, pero é que non deu acabado a rede Natura. E de feito, está no expediente, Política Territorial solicitou de Medio Ambiente dúas consellerías do PSOE, non? Díxolle, hai algún problema ou hai que decretar algún tipo de suspensión sobre as áreas eventualmente afectadas pola ampliación da rede Natura para a instalación de aerogeneradores? Contestación de Política Territorial, non. Que compareceu por 2 veces o conselleiro de Medio Ambiente negando que houvese verquido de lixiviados ao río Lengüelle. E agora hai un documento oficial de Sogama que recoñece que desde hai tempo eles sabían que había verquido de lixiviados ao río Lengüelle. Aquí negou no Parlamento o conselleiro de Medio Ambiente que no depósito da Areosa, no verquedeiro da Areosa, da Nigal, estivese depositando materiais perigosos e non autorizados. E agora temos un documento oficial de Sogama no que recoñecen, bueno, estendamos iso que é o saneamento das rías. Eu creo que o presidente de Sogama debería ser cesado, non? Paseo o conselleiro de Medio Ambiente manteno aí, Touriño xa se desentende da situación, porque na roda de prensa do Consello da Xunta do xoves pasado dixo que non, fora apenas que se aclare Pachi Vázquez. Home, é que eu francamente penso que é unha situación escandalosa, non? Non as hai, pero é que non o digo eu, é que, vamos a ver, Marisol Soneira, coñecida, non? É que nestes momentos está en Argentina, están organizando, teñen ali unha rede, só en Buenos Aires de máis de 100 axentes electorais, de 5 liberados do PSOE, sen contar xa a embaixada, a delegación da Xunta, etc. Bueno, pois, Marisol Soneira, en febreiro do ano pasado, ou de febreiro, nunhas xornadas no Consello da Cultura Galega, precisamente sobre o automigrante, dixo ela. Dixo, non, é que non é que o sistema é infame, dixo. Non é só que unha persoa poda votar por outra. É que todos sabemos
que os votos cómpranse, que indo ás oficinas postais de certos países podense comprar votos, miles de votos, comprando as sacas. Bueno, iso de Marisol Soneira. Nos entendemos que hai que regular as caixas de aforros, reformar a lei que regula as caixas de aforros. Home, en varios sentidos. A obra social nun país como Galiza, e a pesar do que se fixo en todos nesta legislatura, que se puso en pé o sistema galego de benestar, seguimos tendo un déficit social moi importante. Bueno, pois a obra social das caixas de aforros non pode ser construir edificios suntuarios por duplicado en cada cidade, non? A obra social terá que ser precisamente atender o que son as necesidades e as demandas máis prementes que aínda están por cubrir en Galiza. E quen di isto, eu creo que as caixas de aforro galegas deben ter un compromiso moito máis estreito e moito máis intenso coa creación de emprego e economía productiva en Galiza. Eu creo que é difícil de entender que, bueno, sobre todo unha das caixas estexe agora en problemas por ter investido en capitais, vamos, en constructoras ou en inmobiliarias de Levante, non? Investimentos, bueno, con cariz especulativo algunhas veces. Creo que o BNG vai sacar entre 17 e 18 deputados, o PSOE poñámoslo aquí entre 25 e 24 e o resto para o PP, por tanto queda o PP